Imos continuar esta tarde coas reunións que estamos levando a cabo nestes días cos axentes sociais para ir pechando o segundo plan de rescate os sectores máis afectados polas medidas sanitarias que temos que adoptar nestes días. En concreto, ímonos reunir coa Mesa de Autónomos de Galicia e tamén co diálogo social, cos sindicatos e coa patronal para continuar traballando, como digo, neste segundo plan. A Xunta de Galicia xa ten posto sobre a mesa como mínimo 50 millóns de euros. Estes 50 millóns mínimos completan os 86 que puxemos en marcha no primeiro plan de rescate no mes de novembro e no mes de decembro. Estamos esperando e continuamos as reunións coas administracións locais para ver se suman a este plan para acadar máis recursos para os hosteleiros e para os restantes sectores especialmente afectados polos peches e polas restricións. A Xunta de Galicia vende a aportar a través da Consellería de Emprego no ano pasado 36% do orzamento da Consellería, o primeiro plan de rescate. Agora mesmo xa estamos falando de máis dun 20% neste ano do orzamento da nosa Consellería destinado ao plan de rescate, pero en calquera caso nós non queremos entrar en porcentaxes, senón que o queremos é sumar os cartos. É dicir, sabemos que as diputacións, os concellos, non todos o mellor teñen a mesma capacidade que pode ter esta Consellería de aportar uns porcentaxes tan elevados. O que plantexamos é simplemente unha colaboración entre todas as administracións para sumar cantos máis cartos mellor para que as axudas cheguen a meirande parte dos autónomos, das microempresas, dos negocios que están se vindo moi afectados coas restricións imprescindibles que estamos tendo que adoptar. Yeah.